7:31, non é nada doado ver así de tranquilo e de ben o lobo, pero así o pillaron no entorno da piscina de Xinzo de Limia a plena luz do día. O lobo botas a correr cando se ve vixiado dende ese coche na carreira, vemos que é un exemplar máis que impresionante. A xiña salta cara ese prado para escapar do coche, mira para atrás e xa se mete tras desas xestas e toxeira. Un animal que poucas veces o vemos así de ben, pero que sí coñecemos máis que ben en Galicia. Son moi desconfiados, lobo. Gracias a súa desconfianza, a supervivencia, ao fin e ao cabo. Senón estaría máis que extinto. Desconfiados, territoriais, agresivos. Uns adxectivos que definen o comportamento do lobo. Son moi territoriais, agresivos, incluso entre eles, pero sí que funciona un pouquiño entre xerarquías. Sempre hai a parella alfa. E cando se xuntan en parella, por suposto, reprodúcense. O último censo da Xunta establece 93 mandas reproductoras en Galicia. Falamos de entre 700 e 1000 exemplares en total. De media, unha femia ten 5 crías ao ano. O lobo estános axudando a conter e a controlar as poboacións de porco bravo. É dicir, estános a facer tamén un servizo. Temos que ter en conta que nos costa bastante menos ter o lobo controlando os porcos bravos que andar pagando os danos posteriores deles na agricultura e na gandería. A súa presenza nos nosos montes súmase a preocupación pola recente proximidade ás casas. E tamén no inverno era tradicional que cando a neve cubría as montañas moitas veces os lobos baixaban a carón dos pobos. Entón, iso é un comportamento normal que non debe de inguedar máis de ter unha mínima precaución a xente. Tan afeitos están a nosa presenza que Carlos, un gandeiro de Palas de Rei, gravouno detrás del mentras traballaba co seu tractor. Estou grabando e depois eu vía que viña hacia que me esqueguía, entonces, bueno, pues eu fui un trociño pola terra xa traballada, gravando, sin problema ningún, sin medo, nada. O lobo ibérico a piques estivo de extinguirse nos anos 70. A convivencia non é sinxela e, aínda que era unha especie protexida, dende a semana pasada o Congreso rebaixou este nivel no terzo norte da península e deixa en mans das comunidades autónomas a autorización das súas batidas.